E despois nos vínculos home-muller, plantéxase, eles buscan isto, desde o ego. Eu creo, a ver, moitas mulleres tamén, vale? Pero arquetípicamente é moi así. O home quere que ti te desvivas por el, que rojes, que te desvivas, que rojes, ou seja, que sea unha cousa, se ti estás realmente preocupada, pois porque ten un problema de saúde, pois que o ves agobiadísimo no traballo, porque está botando moitas horas, estás xenuinamente desvivíndote por facer que se sinta mellor, isto non. Ten que ser un drama. Ten que ser un drama e ten que ser, por favor, tens que estar rogando para ti. Que eu, ao mellor, non preciso. Ao mellor non preciso todo iso. E a veces, esa tontería que... A ver, en serio, que a xente fai no desde o ego e desde a tontería, desde a inmadurez. Pero que a persoa que che quere ben non vai responder a iso. Unha muller madura que che quere ben non vai responder a iso. Unha muller madura que che quere ben, quérese ben. Non se humilla. E cando ti entras nas dinámicas estas que a eles lle encantan, de que esteas esperando por el, e correndo, que che pasa, que... Xa digo, non xenuinamente, senón reclamando para ti, o que lle estás dando a calquera home, que xa che está facendo todo o avión que fan, cando ti reclamas e pides, estás lle dando a xustificación ao seu comportamento de merda. O home que agora vai, agora tá, agora atende, agora non te atende, agora tá, non sei que. E ti, dunha forma natural, porque a túa emoción pide iso. Por iso hai que ser estoica e hai que madurar. Cando ti lle reclamas, lle preguntas, estás, estás lle dando a cousa que aquel se vai xustificar para ser así. É que é super tóxica, que é unha tía super demandante, que me agobia, mogollón.